Sintonía fica coa bola para abrir a porta aos nosos compañeiros Anxo Tanto e Antón Vieites. Hola Anxo, que tal? Boa noite. Que tal, Toni? Boas noites. Hola Antón, que tal? Moi boas. Que tal, Toni? Como estás? Vou vos felicitalo, durante toda esta semana. Estou nese plan, así que feliz 2023. Xa sei que a mediados do mes de xaneiro é un pouco tarde, pero bueno, felicito polo o ano. A ver, con que queredes empezar, Antón, esta segunda comigo como presentador sesión de Fica coa bola neste ano 2023. A ver, cal é o prato forte desta xornada do que nos ven por diante no fin de semana? Pois mira, Toni, evidentemente, este domingo en Marraña temos un derbi de moita rivalidade, un partidazo entre o líder, que é o Noia, e o terceiro, que é o Boiro, no Grupo Norte da Preferente, un Boiro Noia que ten absolutamente todo, que vai ser un encontro especial para moitos xogadores, porque hai moitos que pasaron por ambos equipos, como Anxo Vidal, Paco Allo ou Nando Quiruga, que xa falamos con el outro xoves no Noia, que estiveron no Boiro, e tamén Ferreiro, Felipe e Ángelo, que están no Boira, estiveron no Noia, e tamén o noso convidado de hoxe, que non é outro que Saro Sebane, un auténtico crack, que xoga agora no Boiro, que estivo as últimas 6 tempadas no Verboquete, defendendo a camiseta do Compos, e que regresou a Barraña co claro obxectivo de regresar á terceira división co Boiro. Pois ese é o partidazo no fútbol regional galego. Hola Saro, que tal? Boa noite. Hola, boa noite, que tal? Case non se pode pedir máis. Primeiro contra terceiro, derbi de rivalidade, partidazo, non? A verdade é que sí, somos dous equipos chamados a estar aí arriba. Ainda queda moita liga despois deste partido, pero un partido bonito para xogar, para ver e disfrutar. Queda moita liga, pero é un partido deses chamados de case 6 puntos. Sí, ao final os enfrentamentos directos sempre dan ese plus, non? Son 3 puntos, pero sempre son algo máis que 3 puntos se os consigues. A ver, aquí podese falar de favoritos ou non hai favoritos? Non, eu creo que favoritos, ao final, podríase dicir que o líder sempre é favorito, non? Cando xoga contra outro equipo, pero ao final nós tamén xogamos na casa, que na casa estamos moi ben e creo que vai ser un partido moi igualado. Vos na casa sodes fortes e ademais seguramente vai haber un ambientazo. Sí, eu penso que a xente vai se animar a vir a Barraña a ver o partido, porque é un dos mellores partidos que se poden ver este ano no campo, e creo que a xente vai animarnos e vai estar a grada bastante chea. Como decía Antón, hai moita rivalidade, hai moitos xogadores que militaron nun e noutro equipo, seguramente vos coñecedes moi ben, moitos amigos incluso nun e noutro lado. Non sei se nese senso tamén é un partido especial. Sí, nese caso tamén é un partido especial, porque eu tamén xoguei no Noia un ano, e a verdade estuve moi ben ali, teño moitos amigos ali, tanto no equipo, na directiva tamén, é un placer volver a velos, xogar contra eles, é un partido bonito por eso, especial, con ganas de que chegue o domingo xa. Pero con pouca gana de que non podades sumar os 3 puntos, non? Con ganas de sumar 3 puntos e de seguir apretando a clasificación. A ver, eso por suposto. Está claro que o máis importante é sumar os 3 puntos e sexa como sexa, non? Porque ao final fainos falta. A eles seguramente tamén, ainda que non tanto, porque teñen unha lixeira ventaxa, pero intentaremos que na casa polo menos consigamos agora os 3 puntos para afrontar a segunda volta con nunha mellor posición. Tiveche opción de velos esta temporada? No, a verdade que non os puden ver, pero xa temos información a ver, xa moitos deles xa sei como xogan, que vos contaron? O entrenador tamén, entonces, cousas que hai que quedan no vestuario, non? Bueno, aquí podes, a 48 horas podes dicilas, pouco máis, algo máis de 48. No, a ver, eu tamén polo míster, non? Que tamén o coñece, Iván Carril, sei o estilo de fútbol que lle gusta, como quere xogar, como lle gusta xogar aos seus equipos, ao final todos nos coñecemos, non? Eles saben como nos coñecen a nós, tanto individualmente como seguramente a noso entrenador, saben o que queremos nós facer co balón, e nós igual deles, non? Porque ao final somos os equipos que estamos aí arriba, sempre é máis equipos cercanos, xa sabes máis ou menos como é cada un e as debilidades que poden ter os dous equipos. A ver, vai ser un choque de estilos ou futbolísticamente son os dous equipos con similitudes?
Eu creo que somos equipos moi similares, non? Por eso o partido creo que se vai definir por pequenos detalles. Ao final os dous queremos ter a iniciativa nos partidos, mandar co balón, e bueno, ao final tamén se os dous equipos se non temos en algún momento o balón tamén sabemos sufrir sen el. E por eso creo que vai ser disputado, porque os dous equipos facemos ben tanto cando temos o balón, sabemos facer sabemos que facer con el, e cando non o temos tamén, non? Entonces creo que por eso estamos aí os dous aí arriba pelexando por esos postos de ascenso, e a ver que pasa, non? Compañeiros, Anxo, todo teu. Boa, Saro, pois eu teño dúas cuestións. Logo dos 6 últimos anos no Compos compites agora na preferente e, bueno, aí a xente adoita menospreciar bastante o nivel destas categorías moitas veces, así que quería pedirche que nos podes contar do duras que son estas competicións e, sobre todo, dos vos equipos que hai, dos vos adestradores que hai e dos vos xogadores que hai. E a segunda pregunta é aproveitar un pouco para preguntarche polo outro Seoane Mella, por Jimmy, que tal lle vai a vida e se non crees que podería ter minutos de calidade aínda, por exemplo, no Boiro ou no outro equipo. Bueno, a ver, a primeira pregunta, pois a verdade que sí, non, en preferente, en terceira, hai xogadores de moita calidad, non? A diferencia mellor de unha categoría superior é que físicamente estás mellor porque entrenas máis días, bueno, pero ao final nestas categorías hai xente moi boa que por unha cousa ou por outra mellor non puido ou non quiso estar un pouco máis arriba, pero ao final hai equipos que teñen xogadores moi bons e eso notase en moitos partidos, non? E despois, no segundo de Jimmy, pois, claro que podería xogar se quixese, claro. Ten moita calidad para ainda durar algúns anos máis, pero bueno, eso xa non é cousa miña, non? Eso depende máis dele. Antón. Que tal, Saro? Bueno, vou aproveitar a tirar un pouquiño para casa e queríache preguntar dende fora, logo de 6 anos no Compos, como ves ao equipo, se estás ao tanto do Compos, se confías nun posible ascenso, e despois tamén está moi ben isto do fútbol, a verdade é que é moi divertido, que nos mola moito o fútbol, pero quería preguntarche polo que Dementi Festor e por que as lentes de sol de Marrakech son tan fermosas. E de paso se lle regalas unhas, creo que tamén queres se lle regalas unhas. Non irá por aí non irá por aí a cuestión. Estamos abertos a posibilidades, a verdad. Estades abertos, non a todo. Sí. A ver, bueno, habrá que por cal queres empezar, Saro? A ver, polo das lentes ou polo Compos? A ver, polo Compos, non? Que é máis importante o tema de fútbol, a ver. Veña. Pois, sí que o sigo, non? Ao final é o equipo da miña cidade, que sempre vou seguir, sempre o seguín, non? E agora tamén, ainda que agora non este ali, teño moitos amigos ali, e xa o club, non? É o club desde que sou pequeno, entonces sempre vou seguir. Nada, empezaron bastante mal, por así decirlo, pero agora xa colleron a boa dinámica, de coller o que quería o míster, agora vexo os que están moi fortes, non están moi seguros atrás, bueno, ao final o Compostela sempre ten ocasións para marcar goles e están seguros atrás, sempre van a ter ocasións de gañar os partidos, eu penso que teñen posibilidades de ascenso, non? Despois do irregular inicio, sí, pero agora aspiran a todo, non? Sí, está claro. O Compos sempre ten que aspirar en estas categorías, sobre todo a intentar ascender. Eu penso que este ano poden conseguilo, polo menos a ver, despois o playoff nunca se sabe, non? Porque os playoffs se sabe que depende moitas veces quen che toque, a mellor un día malo xa quedas fora, pero creo que para optar os postos esos de playoff eu creo que deberían estar aí. Depois é outra cousa como se podan resolver os asuntos extradeportivos, non? Tamén que está vivindo pois con certo período de convulsión a entidade. Sí, bueno, eu creo que non lles está afectando, por sorte, esperemos que sigan así, que non lles afecte o tema todo extradeportivo, porque ao final hai veces que sí que pode afectar a plantilla, pero bueno, creo que de momento están controlando ben ese tema e oxalá sigan así, non? A ver, contanos, que ten que ver Saro Seoane logo xa que preguntaba Antón coas lentes e que recomendación nos faz? A ver, contanos un pouco. Nada, pois eso é unha
marca aí que teño aí cun amigo, cun socio que estamos o ano pasado. Estamos aí, bueno, ca página web e temos aí unhas gafas de sol, non? Para vender, bueno. Estamos aí. A ver, cal é a páxina web? Tenda física non tedes. Marrakech, Toni, Marrakech. De mentira. Marrakech, de verdad. Mirei todas as gafas e xa lle dixen a Anxo que como as de Marrakech non vía outras. A ver, que pero teñen de especial? en Galicia... É verdad que son as que máis se venderon, Pero véndense moitas gafas de sol en Galicia, de verdade. O sea, eu como negocio non sei... Sí, home, sí, que máis para presumir que polo sol, home. Claro. Eso. Pero que pensas, que Antón as quere para moito aí para Madrid? Non, é para presumir. Hasta se poñen de noite, que é eso que máis dá. É todo postureo, vale, ainda que chova. Claro, exactamente, ainda que neve. Mira, sempre podes atopar unha excusa. Se neva porque hai moita claridade, se quenta o sol porque pode facerche dano o sol. Se chove para protexer, se fai vento tamén para protexer os ollos do vento. Sempre fan falta. Hai excusas para todo, tú di que sí, Saro. Claro. Saro, pois o dito, unha forte aperta e sorte para o partido do domingo e para o que resta de temporada. Moitísimas grazas por nos atender hoxe aquí neste espazo, neste Fica coa bola, no espazo que dedicamos todos os xoves ao fútbol máis modesto galego. Unha aperta moi forte, boa noite. Grazas a vos, boa noite. Compañeros, este é un dos partidazos, pero supoño que tedes máis encontros destacados na análise que facemos todas as semanas do que nos vai vir por diante na xornada, na terceira, na preferente en galegas. Pois sí, eu, por exemplo, voume quedar na terceira con ese rápido de Bouzas Unión Deportiva Ourense no Pujales, un partido no medio da loita polos postos de playoffs, quinto contra sexto, e o rápido que veremos quen ocupa o banco, porque onte anunciaron que Chema Rico non segue no cadro aurinegro, malia ter o equipo en postos de ascenso rematar a primeira volta. E tamén na preferente sur, derbi na Bouza de dous veciños, curmáns, case poderíamos dicir, Umia e Ribadumia, en situacións moi distintas, os primeiros loitando por evitar os postos de descenso e os visitantes cuartos clasificados na parte nobre. Esos son os dous partidos que destaca Anxo. Antón, ti que destacas da xornada? Pois mira, eu empezando pola preferente tamén polo grupo sur, porque comentou o Anxo un derbi e eu quero salientar outro, que é o Atios Pontellas, o derbi porriñés entre un Atios que terceiro está a un partido do liderado e o Pontellas que está terceiro pero pola cola e que quere sair deses postos perigosos da táboa o partido sábado ás 4 no campo do Carballo. E tamén na terceira temos un Arzúa Somozas, o equipo de Alberto Mariano que estamos convencidos todos nesta sección que vai ir cara arriba e vai a dar moito que falar no segundo tramo da tempada, con moita xente xoven que ten que ir adquirendo pois experiencia na categoría e que chega xa con 10 puntos dos últimos 15, está a nada, a 4 do playoff, e iso sí, o Somozas, cuarto con 24 puntos, atopou esa regularidade especialmente fora do Candocia e que non estábamos acostumados a ver no equipo de Marco Roca, polo tanto partidazo tamén no Viso o domingo ás 5 da tarde. Nós somos xente de paciencia, non só de Gonzalo e de Domingo paciencia, senón de ter paciencia, de ter calma, e costoulle Anxo o Arzúa arrancar, pero agora parece que vai para arriba. Claro, agora é moi fácil. Agora, cando as cousas van medianamente ben e toco madeira para non volver gafalos, é moi sinxelo dicir que confiábamos no equipo de Alberto Mariano. Bueno, tú ahora di que sí, que aquí tíos plena confianza. A ver que pasa daqui a final de temporada, que está moi atractiva a terceira división, está moi emocionante tanto por arriba como por abaixo. A ver, chega un momento complicado. Resultados da pasada xornada na quiniela, a ver como foi a cousa. Non estaba eu, supoño que mellorou. Mira, pues mira, se estaba... non cho din, non o crees. É que non o crees. A ver, non o crees. Anxo, dalle. Triplo empate a 7 acertos entre Antón, Anxo e o contraataque representado neste caso por Pedro Pablo Alonso. Cuidado, 7 acertos os tres, eu creo que iso non se deu en ninguna das xornadas. Tantos acertos, todos, non? E o pior non foi iso, senón que houbo 7 gañadores na xeral. 7 na xeral, 7 igualados. Pero con cantos acertos? 7 con 9 acertos. 9 con 9. Non está mal, a xente tivo tino esta xornada, Sí, e ademais de decir que foi sobre 14 a quiniela, porque o Guijuelo Arenteiro non claro, contábamos non por eses contastes 20 minutos que quedaron. Polos 20 minutos, claro, que
que restan por se xogar. Bueno, pois xa este é moi difícil, pero teremos que intentar emulalo, igualalo, que xa estou tremendo. Veña, sí. Non é por meter máis presión, pero é unha quiniela máis difícil que a semana pasada, baixo o meu punto de vista. Celta-Vilarreal. Entre 0-1, Celta-Vilarreal, é que xa empezamos, é que veña, imos confiar no Celta, ainda que o Villarreal chega fortísimo. Empate. Empate. Mirandés-Lugo, pois veña, 1-2. Queres máis? Alcorcón Depor. Mi madriña. Pois o Alcorcón Depor eu creo que vai continuar a racha do Depor. 2. 7 tazas, Unionistas Pontevedra. Un empate. Fuenlabrada Celta B. Fuenlabrada Celta B. Fora 1-1. Racing Club de Ferrol Sanse. 1-1. Veña, 1. Iba a decir 2, pero estaba... Arenteiro Polvorín. Arenteiro Polvorín. Partido complicado, O Polvorín outro día estivo ben. 1-1, veña. Laredo Ourense Clube de Fútbol. X, sí, vai empate. Marino de Luanco Compos. Non sei se acertarei 3, 1-2. Gimnástica Torrelavega Coruxo. É que sei, 1-1. Bergan Oviedo Vetusta. Bergan 1-1, veña, ten que reaccionar o Bergan, home. Viveiro Choco. 1-1. Silva Alondras. Silva Alondras, 1-2. O partido desta sección, Boiro Noia. Boiro Noia, veña, 1-1, imos dar sorte desexar sorte a Saro. E rematamos co Zaragoza Club de Fútbol Feminino Viaxes Interrías. Zaragoza Viaxes Interrías. 1-1. Non creo que chegue a 5. Dudo moito, pero bueno, a se ver. Aquí queda. A última vez que estiveches ¿no? ti só, exactamente, Sí, acertaches 5, sí, así que bueno, teño moitas dúbidas de que chegue a 5, pero bueno, irémoslo vendo ao longo da fin de semana. Bueno, da fin de semana de mañá venres, que xa empeza con ese Celta Vilarreal. Non queda nada máis no tinteiro, compañeiros. nada máis, desexarche boa fin de semana e ata vindeira semana. Pois igualmente, cuidadevos, unha aperta moi forte, boa finde, e falamos o próximo xoves aquí no Fica coa Bola. Grazas, Anxo, boa noite. Boa noite. Unha aperta, Antón, boa noite. Boa noite, compañeiros.